presentarnos a estos comicios non foi outra máis que tratar de darlle valor a Carballeda, en definitiva, e poñer o concello onde pensamos que debe estar. Tratamos de potenciar un concello que pensamos que está no ostracismo desde hai bastante tempo. Simplemente o que queremos é darlle un novo impulso, e pensamos que entre todos, da candidatura, se a xente así o quere, nos apoia, pois trataremos de darlle ese impulso para que a convivencia sea algo común entre todos os veciños, e ao mesmo tempo dotar o concello de servicios, preservar os recursos naturais, potenciar as explotacións industriales, canteiras de pizarra, outras industrias alternativas, restauraciones, etcétera, etcétera, que pensamos que se poden facer e que non son para nada incompatibles co desarrollo de unha actividade mineira, como sempre hemos defendido e seguiremos defendendo.